A Semana Santa en Sanxenxo foi así, marcada pola chuvia, o vento e as baixas temperaturas. Tras unhas vacacións non tan boas como se agardaban, o sector turístico da vila agarda que na Ponte de Maio esta que ven sexa a imaxe que marque eses días de lecer. O Concello di que as previsións son boas se o tempo acompaña. Hai boas previsións, sempre, canto máis adiante encima do verano, digamos, pois mellor tempo, mellor climatoloxía, co cual tamén mellor ocupación. Para o Puente de Maio temos tamén unha festa que xa é tradicional, que é a Festa da Raya, que será o 29 e o 30 de abril deste mes, e que, pois tamén atrae a ese turista de cercanía, a ese turista de Santiago ou de Ourense que veñen a pasar o fin de semana e que teñen esa cita como un punto de interés para pasar eses días aquí. A expectativa para maio é boa, agardando que os resultados sexan mellores que os desta Semana Santa, aínda que o mal tempo se deixou notar, dende o Concello fan un balance positivo, a pesar de que nin o ceo nin as datas axudaron. Foi unha Semana Santa boa, dentro de que tamén hai que ter en cuenta que caeu un pouquiño pronto, pues creemos que hubo uns bons datos de ocupación, destacar un pouquiño, este ano tuvemos a Feira Mix, Made in Sanxenxo, como unha primeira edición, e creemos que foi moi positiva, e iso tamén aí se refrendan un pouquiño os datos de ocupación e a xente que tuvemos, porque tamén tuvo moitísima aceptación. Pues tuvemos tamén a Feira da Camelia, a exposición de Camelia tamén na zona portuaria con moitísimos visitantes, polo cual vemos que foi unha Semana Santa boa. Aínda cos datos da Semana Santa sen pechar, as estimacións falan dunha ocupación que roldou o 60%. Con todo, moitas persoas optaron por cancelar as súas reservas en previsión dunhas vacacións pasadas por auga. Parece ser que si hubo cancelacións, pero si o que vimos por tráfico, por afluencia de personas, por afluencia de personas a esta feira que tuvemos Mix, a diferentes eventos que hubo de fin de semana e de Semana Santa, que, que non foi a mellor Semana Santa de todas, por suposto, pero foi unha boa Semana Santa.